Pois aquí estamos de novo. Sona o himno galego, temos o noso derbi Depor e Celta. Xa están no terreo de xogo para xogar este o noso derbi da segunda edición da Galiza Twitter Cup. Están por aquí comendo, como vedes o noso derbi? A ver. Están por aquí os xogadores do Compos, Antón Vieites. Por lo menos en primeira este ano. Por lo menos en primeiro, sí señor. Eros. Xa había ganas, pero este é un petisco moi bon, do que vai ser. Pois aí están formando os dous equipos, escoitando o himno galego. Venga, imos respetar o himno galego e a ver se se pode escoitar algo. Pois rematou o himno galego, aí o pasamáns de Depor e Celta, o Depor que gañou o anterior partido diante da Ponfe, fundamental vitoria, e o Celta que de momento leva 2 vitorias e 0 goles en contra. Neste torneo, un dos favoritos, o máximo favorito, e vai a efectuar o saque inicial o Depor, que gañou o sorteo. Xa ten das súas filas a Barberismo, que chegou despois de traballar, e xa chega de reforzo. Ala, outro convocata, veña. Está aquí Twitter Compos comendo, todos. Ataca o Depor. Aí está Carlitos, quería filtrar entre líneas, recupera o Celta. Aí por línea lateral. Xogando o Celta por dentro, atacando o cadro celeste. Recupera o Depor. A ver se podo ter as dúas alineacións a vez. Pois non vai ser complicado narrar isto. Teño aquí o Depor. E aí vai o disparo. Chapa en 2 tempos o porteiro Depor. O disparo que era de Insua, o dorsal 10 do Celta, con esa camisola que lembra pois a aquelas de Umbro de Citroën. Xa temos por aquí a Antón Vieites, que tal? Moi boas. Está rematando de comer. No minuto 5 máis ou menos estou sen comida na boca. Veña, imos aguantar ata o minuto 5 sen problema. Que pasou, aspersores? Porque fai moito calor. Quen regalan o agua. Quen pensas? Non, quen pensas que activou o rego? O Depor ou o Celta? Quen lle interesa máis? Twitter Pontevedra. Twitter Pontevedra. Quen chamou a Mourinho? Eso é. Pois está por preto, agora está por España, así que seguro que alguén por aí. Pero incluso se agradece ou non. Pois temos o partido parado, Se hai un córner para ese lado, que saquen para outro. Alguén non quere que se xogue o noso derbi. O mellor no campo é o arsenismo ahora mismo, mira para aí. Home, aí chapando auga. O que digo de por din por aí polas bancadas Twitter Ponfe. Bueno, pois temos aí o xogo parado. Mira, isto é para que lle dé tempo a Antón Vieites a rematar de comer. Está bo o bocata? Sí, sorprendentemente sí. Sorprendentemente, non tiras moita... Miña si xa envolto nun plástico, non está feito de momento, pero está bo. Está bo, bueno. Depois chaparámoslo aquí. Una buena ducha. Después el otro, después el otro. Sí, sí. Que é hora de comer, son as 3 menos 25 case. Este partido ia comezar a que hora era? A que hora era? As 2 menos 5, vai con bastante retraso aínda por riba os aspersores. Pues supone que esto estaría máis ou menos mirado para que no tempo que había para parar de comer saltaran o rego, non? Pero... Ai, pois igual, sí, claro, como vamos con retraso. Pero bueno,
Pois que alguén avise, non sei, o Concello de Lalín que paren isto, por Dios. Perderon un móvil. Martín. Ourense, que non Ourense. Cuidado. Pois Martín, pase por recepción. Sabes o problema? Que en canto rematen esos, comezarán os do medio do campo. E logo eu. Os regos, sí, eso vai por orde. A ver, alguén chamou aí ao Concello de Lalín? Sábado, Concello de Lalín, non colle ninguén. Alguén non quere moito de pelo Celta, Podemos saber se igual está Iván Carril por aquí, cansouse de que lle fastidiamos o céspede. Pode ser, todos veña, todos para asogar o que hai atrás de... Pa casa xa. Xa está ben de gastar o céspede. Estou vendo o campo que temos aquí detrás, un poquinho máis pequeno, tampouco pasaba nada, non? Cada bondo, joder. Moi longo, Antón. Moi longo, moi longo. Vou a rajar o plantexamento táctico do míster. Pero antes estaba eu solo de pivote contra dous deles. Entón estaba volvéndome tolo. 20 aí falar co adestrador, había aí discrepancias, Joder, al tanto, non podo máis. Se suspende el partido mientras. Bueno, Pois nada, imos chapa aí, total. cancelar a conexión e volvemos en canto poidamos. Un saúdo á Protección Civil, sempre importante. De Eros, ando de primeira, cariño, Sangar, Coseira, o levo o roubo, o trofeo en ocasión agora para Twitter Compos. Non parecía, non parecía. Non aparece. Non valía, dixen, un saúdo de... el levo... coña, me queda un minuto. Nada, non sei, pero rematou este primeiro. Perfecto. Que vai gañar Eros, que berra 0-0. Lamentable, aí podes dicir... Logo quedamos Agora para Twitter moi boa. Non parecía, non parecía. Non aparece. Non valía, dixen, un saúdo dende aquí a Alex Gesto, claro que sí. Xogando por reloj, vete por aí. Non sei, hai desempate. Eu creo que non, que un punto xa está, non Vermello, non sei. Isto sí que non o queremos ver, porque hai le aí no campo e que calmen os ánimos, que calmen os ánimos. Veña, xa está. Nunca o queremos ver, porque hai le aí no campo e que calmen os ánimos, que calmen os ánimos. Ui, ollo, isto sí que non o queremos ver, porque hai le aí no campo e que calmen os ánimos, que calmen os ánimos. Veña, xa está. Vamos para o seguinte partido, o resultado de Compos 1, Racing 2.
Estamos de volta aquí no noso derbi. Antón. Menos mal que estaba o micro pechado. No, estaba pechado, pero abrín para que calases. Para que calases. Derbi pasado por auga. Sí, nunca mellor dito, ¿no? Espérate que non se poña a chover, non parece. Mira, parece que xa aquel rego, o ollo que atacaba o Celta. Tes por aí as alineacións? Porque eu non teño. Veña, saca ti narras ti parte Celta e eu parte Depor. Veña. Comento. Eu non teño as dúas alineacións. Digo, a alineación no, a convocatoria. Sí. Xa teño aquí o Depor, veña. Vayando. Ataca o Celta. Será balón para quen? O balón para o Depor en banda. Por fin parou o rego, Isto volveu a comezar, Tivemos dous comezos de derbi. Sí. Menos mal que non houve himno nesta, non? Eu teño a convocatoria, pero convocatoria, non 11. Por total. Vale, nos ven. Falta pro el do Celta. Está preparado, creo que Insua, non? Insua ou Insúa? Ese será. Ese será, o 10. Insua, perfecto. E vai sopaus Noubismo. Tamén está preparado outro, 11. Noubismo, aí está. Aí está a falta do Celta fora. Hai que ensaiar un pouco máis, non? Sobre todo a Barreira saltando coa mague, non sei moi ben eu. Estaba todo así. Será porta pro do Depor, está Noubismo. Sí, ten nome de central, pero é porteiro. Arizmenda, xogando profundidade, recupera o Celta. Compos Pontevedra despois de comer, aí. Derbi fica co bola, claro. Non quere sacar unha foto aí. Vai na sacar, seguro. Ainda queda despois un partido antes de comer que Ponfe-Lugo, creo, que vai comentar aí Antón Vieites e Anso Tato. O derbi dos Ancares. Bueno, comentar, eu igual, é que con tanto retraso teño que ir a aquecer para o partido despois. Así que non sei, eu igual deixamos un partido en estéreo para que se oiga que se comenta dentro do céspede. Ataca o Celta, quen é o 99? Quen é por aí o 99? Se ten que estar xa o móvil encendido, Dubichan. Aí vai o Depor. O número 22, Diego, quere gañar aí a línea lateral. Ven a defensa do Celta, que recupera, busca paralela. Aí está de novo Dubichan. Bueno. Outro. Agora, claro, veulle de volta o sombreiro. Vai de sombreiros a cousa. Aí está a Valenda. Pero está de árbitro un noso, Un do Gompos. Claro que sí. Que lle interesa aí? Que interesa? Hai que falar. Danos igual. Bueno. O balón para o Depor en falta. Aí está a Belenda, co 19. Eu quería un Kinder Bueno para tomar algo dulce despois de comer, pero hai overbooking na cantina. É overbooking? Pois teño que ir a comer agora eu. Vas botar un anaco. Xogando a Belenda para Carlitos para Izmenda. Aí ven, hai troco de comentarista. Aí ven a estrela do partido contra quen era? Contra quen foi o partido? Contra Twitter Ourense. Anso Tato, que tal? Estrelado. Teño un ingreso inusual na conta despois de regalarlles un gol. Hai que revisar aí a casa das postas, Que marcou o gol? Boa pregunta. Ni puñetera idea. Ataca o Depor. De momento, derbi igualado. Buscando a Arizmenda. Penso que había fora de xogo. Non había fora de xogo. Non hai fora de xogo. Aí temos os regos agora na portería del arsenismo. Carlitos, métese cara adentro. Boa defensa do Celta. Aí va Dubichan. Dale aí co Celta un poquinho. Coñeces os do Celta? O balón, Diño. Aí va. Aí vai Diño. Golazo. Gol do Celta que ben controlou Diño en área. No 1-1, bate por baixo no Noubismo. Golazo de Diño, Tato. Pois sí, xa o dicíamos no último partido que narramos de Twitter Celta, que os dous extremos, tanto Diño como Dubichan, teñen moita calidade. Tamén Mejuto, saúdanos ahora Varo. Que canle aquela terra de goles, Buah, que espectacular, espectacular. Non facían un puto vídeo bo, macho, que animalada. Pois sí, aí está, gol do Celta e adiántase neste derbi. No minuto 6 do noso derbi adiántase o favorito do torneo. Que pasou aí? A ver, que pasou? Hai berros aí co banco. Hai problemas no banco do Celta, que pasou aí? Entraría un de Twitter Racing. Ataca o Depor.
A recuperación de novo de Twitter Celta. Aí está o dorsal número 22. Que ben fai o Caneo, que ben marcha. E segue co balón. Que é o 22 este, que bo, Este é bo. Busca por aí a convocatoria do Celta. E segue o 22, ollo que probo disparo. Veus un poquinho arriba. Como Caneo aí a todo o mundo dende a súa parcela. Probou o disparo, pide rapidamente no ubismo. Dieguez, o 22 do Celta. Pois que xogada. Hai unha cousa que está pasando aquí, que claro, o Depor, como sigue así, están os influencers agardando para chegar, pero... Non, igual non chegan. Claro, igual cando cheguen igual xa está o Depor eliminado. Eles chegan, pero o equipo non. Champimuros, Totakeki... Agardando por vos. Pois escoitades a sabedes. Aquí estamos en Lalín, no Anso Cortizo, Na segunda edición da Galiza Twitter Cup ataca Dubichan, gaña a línea de fondo, o centro que envenenase no ubismo, ollo, en 2 tempos. Ollo aí co centro de Dubichan, Duralle pouco a bola, o Depor está sufrindo moito, o Celta moi enteiro, moitas pernas, bastante calidade para superar liñas, simplemente que, bueno, cun cambio de ritmo xa supera un par de liñas, entón aí cando chega o perigo. Falou Tato e falou ben. Aí está Carlitos. Carlitos para Arizmenda. Chamándose Arizmenda tamén, claro que, en fin, bueno. Non te gustaba Arizmendi? Non moito, non. Narizmendi. Non me gustaba moito, non. Gústame máis Aubameyang. Aí vai Diño. Diño pisando o balón, xogando Para Valverde. para Valverde, Fede, aí está Fede. Fede Valverde apoiándose en Sergio. Sergio que anotou xa un gol antes diante de... Non me acordo do equipo, levo tantos partidos que non me acordo contra que sou o Sergio este. Pero contra o Compos. Sí, marcou contra o Compos, sí. Que entón pediu un penalti ali que non era. E segue dicindo que era. Sí, subiu nas redes e todo, Sí, fixo unha enquisa en redes e todo. Increíble. Fixo o penalti. Traboume, dis, traboume. No, por pedir que non quede. Aí está Conce, non sei con quen está falando, pero por aí está. Está en forma, mira entón. Ollo co Depor, ten solo a Carlitos. Aí va Carlitos. Carlitos, gol. Gol do Depor. Marca Carlitos, marca o dorsal número 7, bata al arsenismo por baixo a un lado. Empata o noso derbi 9 de partido. Twitter Celta 1, Twitter Depor 1. Inesperado. Totalmente. Inesperado, a verdade. Unha chegada aí, bueno, unha indecisión na zaga do Celta, leva moi ben o balón á esquerda, e moi ben o golpeo. Mira que dixemos tamén na última retransmisión que el arsenismo era un porteiro moi interesante, que chegaba ben abaixo. Pois aquí non. Esa non puido sacala. O primeiro gol que recibe no torneo. El arsenismo do Celta. Aí ven Antón. Sigues defendendo que era penalti o teu, non? Traboume. Arsenismo díxome que con bar ollo. No, vara aí. Var aí. Esa repetición que subín. Mira, unha... Esa repetición que subín. Sí, sí. E Penalti. ven a enquisa tamén. Perna No, atrás. non hai nada, non hai nada. Tedes aí nas redes de Fica coa bola se queres ver o penalti e dicir que non foi penalti. Capo, pide un bocata. Se tío vai cargado, Nada. O capitán de un Kinder Bueno, iso me vale. Ataca o Celta despois de que empatase o Depor. Dubichan xogando para o 16 celeste. Agora o Rego está nese lado. Non van parar o Rego, isto é increíble, non va parar o Rego. Hai Mellor. cartos en la LIN, cambiou o presidente, hai cartos en la LIN que non para de sair o Rejo. Antes a presión de Antón compro, que estaba todo preparado para saltar neste momento, estaba todo mecanizado no momento de comer, pero claro, non vai con retraso isto. Pero unha pregunta, o tempo vai ben ou, sea, volveuse a empezar de Sí, cero? de cero. Ostras. Así que este o noso derbi tivo tempo extra. Tempo de prolongación antes do partido, isto é histórico. Iso beneficia claramente o Celta. Innovando. Está xogando a Belenda, creo que a Belenda para o sal número 25 do Depor que quere facer o Caneo, recupera o Celta, pode ser xogada de perigo. Aí vai o Celta na xogada de ataque, dobralle a Insua, segue co Caneo. Penso que tiña pase, agora os Regos no banco. Mira como escapan do banco todos agora. Mira, poña man. O mister do Depor poña man. É unha táctica para cando saia o cholo a calentar aí Aí está, o mister do Depor refrescou a cabeza pero quedouse man. Aí seguro, menos mal. Agora o xogo parado porque hai un xogador do Depor tendido no chan, aí con problemas. A xente que está refrescando ahora cos aspersores se la vida te dá limones, a limonada. Falou Eros aí, Falou. Falou Eros. Cabo, sí, di o que... Nada que dicir.
Antón, Dime. se o Compos pasa, ten unha baixa importante para a tarde. No, xa perdimos a Manu César. Xa perdimos. Que lle pasou a Manu Césaro? A versión oficial era que tiña problema no adutor, a versión extraoficial está na playa con mofa. Imos mercar a extraoficial logo. E Antón que vai aí o Compos Depor, a ver, lánzate unha porra do Compos Depor aí para a tarde. 0-6, pero mínimo, Hombre, por Dios. O Depor leva adestrando no día 5 de xullo. Xoga unha mañá ou non? No. Para ver se está no campo, que xa con unha foto ou algo. Chegar a Coruña chegou, Así que veremos se está no Verboquete. Agora falta sobre un xogador do Depor, isto xa non vale. Tamén xoga o Celta, non? En Braga, en Braga. Vaya, dos partidos temos aí, Contraprogramando a Galicia Twitter Cab, isto é unha vergonza, lamentable. Era eso o mundial. Decidiron contraprogramar esto. Bueno, non está mal. É vergoñento, a verdade é que é vergoñento. Sigo sendo moi fan de Pablo Sexo. Onde está? Aquí na bancada. Últimamente, Pero que fai no banco? entre que estabas excitado e Pablo Seixo, estás un pouco, no? Estou salvaje. Xoga do bichá. Tamén. Podía salvar isto con unha narración, pero está máis interesante o que estamos falando aquí. Entere Ibai, do que fixo de Twitter Racing, mi madriña. Cambia o cartel enteiro da velada, xa cho digo. Montamos a velada. Ti non pides facer un festival. O primeiro festival de logo, velada. Váleme. Ataca o Celta, agora boa defensa do Depor, isto xa no 13. Da primeira metade, é dicir, de partido. Será mellor dicir, non? Que cabe xa, non? Que comer. Como se chama ese 17, o do Celta? Dios mío. O que ten o pelo aí... Lionel, pero ten na camiseta ten outro nome, Hai un nombre... Lionel. Aí con Ic, serbio. Que faremos vendo ordes. Sempre. Vai. Toma, tiro Carlitos, fixo o cano, sobre do Celta. Está postulándose como o do partido este Carlitos. Gol e cano. Ataca Dieguez para o Celta. Penso que había fora de xoga, a segunda xogada favorece de novo o cadro vigués. Aí probando o disparo, aí está o dorsal número 20 e chapa no ubismo. 20 Arturo. Que ten mala rima. Te mala. Mira que eu pensei e non quisen decir nada, pero bueno. Aí vai o Depor, a carga. Dende a súa defensa, xogando polo medio. Ainda non sei o barberismo, aí vai o barberismo, mira, aí vai. Non é árbitro este home tamén. Sí. Barberismo que... Ollo! Ollo, balón en profundidade, chegou Larsenismo, barberismo, aquí estamos todos. Antes asusteime porque dixeronme que barberismo estaba na cárcere. Eu non sabía que traballaba na cárcere. Eu dixen, pero que lle pasou ese home esta noite? Aí mira, aí está o teu. Pablo Sexo. Que xogador, macho. Que melena. Quere ter o pelo como a ti, Entre Corredoira e Pablo Sexo, Corredoira de Twitter Pontevedra e Pablo Sexo de Twitter Celta, cuidado. Moito aura. Ao disparo aí de Dubichan, pérdese por línea de fondo, será a porta para Nubismo. E Antón conseguiu o seu Kinder Bueno, xa está Mira. contento. Onde conseguiches? Ah, que rico. Mercollo o capitán seu anillo. Temos aquí, despois de comer, hai que lembrar, bueno, non sei a que hora será, porque 3:30, pero Twitter Compos, Twitter Pontevedra. Hai que comer en algún momento. No, antes. Ahora está. Ou mentres. Durante. Total. Xa que temos aquí as dúas estrelas dos dous equipos, a ver, lanzadería aí unha... Eu xa sabes que son de porra, como que vai quedar o Compos Pontevedra ese Twitter? Que golazo! Que golazo do Celta! Buscou a escadra contraria. Así es, Varo. Gol de Varo. Chivan por aquí. Qué golazo, Mira, ahí va. ¡Ah, qué bonito! Lamentable. Fuera, hombre. Non sei se qué bonito. Non sei se se viu na pantalla o Vico Camoza. Foi o Vico Camoza, vale. En vez de terra de goles é terra de bicos. Qué bonito, Estuvo emocionado. É iso que vai perdendo o Depor. Estou emocionado, pero a mí estas cousas gañanme. Quero que marque outro gol Varo para que haxa outro Vico Camoza. Sí, no, outro, joder. Inca Rodilla. Minuto 16 e medio, 1-2, ollo que ataca o Depor. Chega a súa defensiva do Celta. A ver quen vai a eso. Vai o dorsal número 22 do Depor. Aí salva o perigo o Celta, quere sair co balón controlado. Arturo este. Que pita final, Non chamamos o final,
Isto vai acabar en empate, sempre acaba en empate. Barberismo acaba de entrar, este é o que... Entrou Barberismo ao final. Entraría. Eu non o vexo. Ataca o Depor por banda, quere chegar á línea de fondo, pode poñer ao centro, non hai ninguén, pase atrás, e bo, pase atrás. Aí está o balón para o dorsal número 20, gol! Gol do Depor, gol de Naveira. Que partidazo estamos vendo. Celta 2, Depor 2. Que ben o fixo, porque co control xa, vamos, desfixo completamente o defensor do Celta e atopou o espazo para poder sacar o disparo porque non era doado, estaba de costas a portería e que ben o fixo. E hai que dicirle aí al arsenismo que ese lado hai que controlarlo mellor, que os dous goles foron polo mesmo lado, este era imparable, de verdade. Dende que estes dous falamos moi ben del arsenismo, a verdade que non para ningún taxi. Ya. Aí fuera, aí a bancada está alporizada, non sei que lle pasa aí a bancada de Twitter Ourense. Pois entramos na reta final do partido 2-2. O derbi, o noso derbi. Ollo que pode chegar aí a acción de perigo do Depor, salva o 8 do Celta, soando para o Larsenismo. Larsenismo buscando o amigo aquí de Tato, 14. Pablo Sexo. Exacto. Aí vai o ataque do cadro celeste, Insua, meténdose cara adentro, Insua para un nubismo. Podes ben, podes ben. Derbi dos Ancares. Que narre todos fer, joder. Si, eu vou comer, eu acabei este derbi, vou comer como hai Dios. Derbi dos Ancares, non se narra. Narra o Tato aquí. O noso. Vai o ataque do Celta, pode ser unha das últimas do partido. Abre en banda, pode probar o disparo. Centro, chut, non chega. Diño, e será porta para o Depor. Partido do torneo, está sendo bonito, non? Está despasando ben ou que? Está sendo un auténtico partidazo polo de agora de máis goles. Bonito de atún. 4 levamos, bonito batún, sí. Non agardábamos este partido, Que? Non agardarías ti, joder. Non. Tiña- Este partido de tantos goles, non. Tiña confianza. Nun 4-0. Claro. Claro, se lle das Que- 20 minutos extra aos equipos, marca máis goles, claro. Saque de porta que non quere facer nubismo, deixalle o dorsal número 88 de porque é Insúa D. Tenemos a un lado Insúa e outro Insúa D. Ollo, Ollo, que probaba aí o disparo da súa casa e foise fora. 15 segundos para o final. Isto remata así ou non, Tato? Sí. Así de simple. Así de simple. Non quere nin sacar de porta o Depor, Válelle. 4 puntos o Depor. Subía, colexiado! A subía! Está o colexiado de Twitter Compos dicíndolle que queredes que faga. Pois pitar o final, home. Eso que hai que facer, pitar o final. O balón para Pablo Sexo, aí está. Recupera o Depor, pode ter a última do partido. A Belenda. Quería probar o pase cara adentro, non lle saiu, será opción para o Celta. Pase en profundidade. Aí está o man a man do Celta fora. Tivo o dorsal número 16, Anxo. Pois por eso non meteu, por ese nome. Claro. Pois tivo o 3-2 o Celta. Porta para o Depor. E novo será Insúa D. Co 88 as costas. Pode ser... Levo dicindo que pode ser a última porque non sabemos cando vai ser... Hai que contratar un cartelón para o ano que ven, de engadido. Ataca o Celta de novo, que era o 3-2. O agarrón clarísimo. Non o indica falta, pero chifra. Falta diso. Non vai o silbato, Antón. Pilas e non quedan. Pois non quedan. Ataca todo o Celta. Dio banco do D porque é a última, hai que defender. Non, ahora en teoría había parada, pero igual non hai parada, claro. Quen o 25 este do Celta? Calquera. Boa pregunta. O remate, pérdese por línea de fondo. ¡Arbil, ahora! ¡Arbil!
Arbi, son 20 minutos. Me está acabado. 3, di. 3, pero 2 al van, non? 2 a van. Me mandes unha hora xogando, joder. Van 40 minutos de A ver se esto será a última ou non? Que opinades? Porque eu xa non me atrevo a dicir nada. Eu creo que ainda vai haber outra. Outra máis. O caso é que hai falta perigosísima para o Celta, vai Insua. Co 10. Ese 10 con esa camisola é Mostoboi, ese home. Ahora mesmo Mostoboi. Fai un redoble aí. Mira como sonan esas pernas. Cuádrices, A ver, o saca dunha vez, joder. Ai, xogada ensaiada. Xogada ensaiada, non saiu. Xogada desensaiada. Nah, Xogada mal. ensaimada, Quen é o adestrador do Celta? Quen é o adestrador do Celta? Lamentable. Lamentable. Hai bronca. Veremos. Hai bronca. Barberismo di que ningunha máis desas, a este Arturo. Pasa aí. Que pasa aí? Aí lea. Que entre Twitter Racing. Se pitases ao final isto non pasaba, Se pitases ao final non pasaba. Aí vai o saque de parte de Nubismo. Hai tensión aquí. Como se chama o vosso compañero que pite dunha puta vez? Ten que vir Pablo Prieto a cancelar esta competición. Vaya Belenda, que a Belenda. Gustaría, o árbitro gustaría. Gustaría o partido final. Final. Di que non ten silbato ese home. Que non, en serio que non ten silbato. Que acabou. Acaba de pitar o final a berros. Así que chegamos ao final deste o noso derbi de Twitter. É normal. Con Twitter de por 2, Twitter Celta 2. Así que agora